Estamos en novembro. Benvenidas e benvenidos a Teleludi de novo. Isto pasou o noso centro. Imos aló. O vernes da semana pasada tivemos no cole actividades en torno ao magosto, sempre faise en torno ao mesmo de novembro, coincidindo coa festividade do San Martiño. Este ano a choiva non nos deixou saír fora, mais a festa continuou no noso cole. Castaña, castaña, do chan se apaña, metida en ourizo, non é unha patraña. Magosto, magosto, non vayas co posto, leva castañas e alegrese corvo. Castañas deliciosas que nos deu e preparou a AMPA. E logo chegou a quenda dos xogos populares. Cuidado cos dedos, podeste picar o castiñeiro, protese o seu froito vital, apañando fontina, metendo nun cesto, deixando secar a castaña o solleiro. Despois de ben secas, mételle o dente, ponas ao lume para que estean ben quentes. Despois dun tempiño están preparadas, comemos castañas, castañas asadas. Tamén é costume furar a tixola, brasar as castañas. A tixola mola, hai outros que queren facelas cocidas, fiuncho e cachelos, castañas fervidas. Non hai desperdicio, non perdas o tempo, tan só hai que poñer en bo uso o peteiro. Deixádeme agora. Antes do magosto estivemos de Samaín, o martes 30 de outubro. Todo o colexio participou no desfile polas rúas do barrio. Desde 3 anos a segundo disfrazados e desde terceiro a sexto portando cada súa cabaza coa que participaron no certame deste año. Hoxe celebramos o Samaín, que noutros sitios lle chaman Halloween. Neste trimestre tamén levamos xa unhas cantas saídas ou excursións dos distintos niveis educativos. E como infantil, 4 anos e 5 foron ao Castelo de Moeche. Primeiro e segundo visitaron Viveiro.
terceiro e cuarto, cariño. Ademais de algunhas saídas á lúa de ecoloxía urbana do concello. Pola súa banda, en quinto e sexto tamén visitaron o Museo de Historia Natural. Seguimos con poucas augas nun outono que xa empeza a ser alarmante. Antes a pouca auga que leva caído. E así parece seguir as cousas mañá mércores nova xornada antificación con temperaturas baixas e ceos despexados. O xoves máis, mesmo coa posibilidade de algunha nube pola tarde. O venres continúa o tempo seco e anticiclónico. Ata logo! Ben, pois isto é todo por agora. Vémonos aquí en Teleludi con máis novas. Chao.